Agora mesmo hai 3 mulleres que se están buscando aquí en Galicia, pero o pasado mes de marzo, dende SOS Desaparecidos Galicia, fixeron un perfil da persoa que soe desaparecer aquí na nosa comunidade. Este perfil é o dun home, pois de un 80% son homes, moitos máis homes que mulleres, que ten máis de 65 anos, que moitos deles, a maioría, pois xa pasaron a xubilación e que teñen esas persoas un certo deterioro cognitivo. Este é o perfil que fai SOS Desaparecidos Galicia, o perfil dos que máis desaparecen aquí na nosa comunidade, pero hoxe tamén nos preguntamos, Espiño, se nos desaparece un familiar, un coñecido, como debemos de actuar? Temos que telo claro, que facer os familiares de desaparecidos e tamén temos que saber os protocolos que falábamos agora con Rubén que teñen establecidas as propias forzas de seguridade que buscan sobre o terreo durante un determinado tempo e a partir de aí activase outra fase distinta para obviamente poñelo sobre a mesa e que haxa o debate que teña que haber. Mirade, por exemplo, cando nos desaparece un familiar, facémolo todos, porque así é o noso instinto, chamámolo de forma reiterada ao móvil. Podemos estar facendo mal, o que estamos facendo é esgotarlle a batería. Isto que nos din os axentes, e a Garda Civil tamén nos mostra como traballan eles cando desaparecen persoas. Por exemplo, isto de que hai que agardar 24 horas para denunciar unha desaparición é totalmente un mito. Sarxento Rubén, unha familia cando sofre unha desaparición, o primeiro non é denunciar inmediatamente, hai un protocolo de horas, non? O primeiro que debe facer é acudir inmediatamente a un cuartel da Garda Civil ou ben a unha comisaría da Policía Nacional ou ben, se atopa lexos desas dependencias, pois chamar telefónicamente o antes posible a algún axente que poida axudarlle. Dependendo do nivel de risco que poida ter esa persoa, a búsqueda iniciaría ao momento. Moitas veces se trascende como que hai que agardar esas 24 horas. Non, iso é un mito. Canto antes dispoñamos da información, pois antes se pode empezar a buscar, a activar os protocolos de procura, máis esperanzas de atopala con vida hai. A angustia e a desesperación lévanos a chamar insistentemente a esa persoa. O que facemos é pois agotarlle a batería do seu terminal, que pode ser unha das opcións que teñamos para atopala. Débese dar unha descripción o máis precisa posible, é dicir, hai datos básicos como son o nome, apelidos, DNI, a idade, pero tamén é moi importante, por exemplo, o cor da pel, se tiña tatuaxes, se tiña piercings, que roupa levaba, por exemplo, se levaba un bolso, de que características son ese bolso, se ten unha enfermidade, se toma medicación. Bueno, hai unha serie de parámetros que xa están establecidos na denuncia que son moi necesarios para os investigadores. Pode ser unha desaparición consciente, pode ser involuntaria ou pode ser incluso delictiva. En función de eso, pues, dá un nivel de risco. En función de ese nivel de risco, pues, empezaríamos a traballar sobre esa información. Que vai determinando que se empreguen según que elementos a hora de buscar unha persoa? Sí, pois lóxicamente a descripción xeográfica onde se perdeu, é dicir, zona rural, zona urbana, se hai ríos, se hai lagos, se é zona de interior. Pode durar días, como pode durar semanas, sempre que haxa unha posibilidade de encontrala, unha posibilidade real de encontrala con vida ou que nos permita ter unha proba para tirar por unha liña de investigación. Como quen dice, reconstruir un pouco a vida da persoa hasta o momento que foi desaparecida, con que se comunicou, falar con testemunhos. Porque o protocolo de desaparicións e de búsqueda de desaparecidos, o novo está quentiño, non? Recente. Recentemente actualizado, de fecha 17 de novembro. Ten novidades, como unha carta que se entrega aos familiares donde leva unha serie de recomendacións, unhas melloras novedosas que intentamos que señan o máis productivas posible. E sempre co obxectivo de localizar a persoa desaparecida. Sí, lóxicamente, intentar localizala con vida, no peor dos casos intentar atopala.